Moi boas, son Fran da Lobeira. Estás a piques de ver a lista que resume o acontecido no YouTube no pasado mes de xaneiro. Se fuches dos que pediu listaxes trimestrais, estiveche de noraboa, mas xa voltan as mensuais. E coa nova lista, véñense cambios. Non son moitos, pero novo ano, reaxuste de normas e algún retoquiño no deseño. Este reaxuste de normas premia as canles que máis regulares son na súa publicación en detrimento das que non publican mensualmente. Acordo número indicará se a canle é nova entrada ou é unha reentrada, é dicir, xa estivo en lista anteriormente, pero non no mes anterior. Tamén verás iconas entre o número e o nome da canle que indican se a canle sube, mantén a posición ou baixa. Do mesmo xeito, haberá tamén iconas acompañando á dereita de todo das casiñas que dirán se a canle é a que maior visualización estivo, a que maior vídeos publicou, a que máis suscripcións gañou, a maior subida e a maior baixada. E por último, baixo os nomes, poderás ver a data na que a canle ingresou no YouTube. E agora sí, amarra ben os pantalóns, pon as gafas de ver e presta atención porque comezan as 50 do YouTube de xaneiro. O que se presentará en primeiro lugar van a ser as 5 posibles entradas en lista para o vindeiro mes. As cais este mes son Toshio, Coidado coa Cadela, Miguel Fieiro, Na Utopía non existe a vertixe, ASMR e Veterinario de Familia. E comezamos coa lista no posto 50, La Bisonte, seguido no 49, Canal Artai, 48, Que direi máis, 47, Mataría microserie, 46, Claqueta coqueta, 45, Vaya adestradora emocional e da risa, 44, Cousas rarismas MR, 43, O Ravelo, 42, Roleiradas vaipenta, 41, Tradigaita, 40, Un punto ao día con Luis Prego. E chegamos ata o 39, onde o Laxón Mario é a canle da lista que máis suscripcións gaña en xaneiro. No 38 temos a Telejaita. E primeira das novas entradas, Lilium entra no posto 37. No 36, outra nova entrada, Xangal. Nova entrada tamén de David Fidalgo Mil. No 34, Mira quen fala galego. 33, Tronco Parlante. E chegamos ata o número 32, no que se alberga Flores de Lume, a maior subida do mes de xaneiro. No 31, outra nova entrada, Rincón de Daniel. Está sonando a canción do circo. No 30, Ourense Sur, outra nova entrada. No 29, Wendy Speak Galego. 28, Acorde o Director. 27, Astro Xavi. No 26 atopamos outra nova entrada, Mazarelos. Piñeiro, e seguindo un pouco o tema de memoria histórica que acabamos de presentar dores. No 25, Galician Friki Film Festival. No 24, Esbardallando. 23, Balea Vermella. 22, A que cheira papá, Magazine Cultural. 21, Fica coa bola. 20, Proxecto Revinxe. 19, Galiza en pé. 18, A bancada. 17, Libraría Cartabón. 16, Turbegal. 15, Pedro Brandariz. 14, Anxo González. 13, Recuncho Gamer. 12, O Galego Mola. 11, Non vale furar YouTube. Entramos no top 10 con Roy da Costa. No 9, Guido Guía. 8, Para Neumático. O 7, Para Alberto Piñeiro Cayetano. No 6, Tonio Cociña Galega. E no 5, esta voz a canle que ven a ser a que máis vídeos publicou no mes de xaneiro. No 4, Xoán Arco da Vella. E chegamos ao noso podium, que no terceiro posto está ocupado por Orgullo Galego. A medalla de prata é para o noso Pablo Rodríguez Vila. E o número 1 é...
para Baia, que se convirte tamén na canle con máis visualizacións do mes de xaneiro. Do Benidorm Fest, outro halogandería. E isto foi todo por hoxe. Agardo che gustase este novo formato de lista, moito máis sinxelo, e pedirche desculpas se chegache ata aquí e non sabías por que tardaba tanto a lista, pois xa son demasiados proxectos para unha soa persoa que son eu. Prometo esmerarme un pouquiño máis na seguinte listaxe e, como sempre digo, vémonos noutra e apertas.